Precísase que creemos un cuarto baleiro, que exista un cuarto completamente baleiro e tan aberto que non teña paredes, xanelas nin portas. E aínda así chamaremoslle cuarto. Ese cuarto existe, aí o está. No centro, unha luz cenital descende desde arriba. A figura do autor, un avatar, chega de fora. Este é o escenario da novela Terra de Sacrificio de Suso de Toro, unha obra literaria, unha entrevista imaginada que ensaia unha nova e polémica interpretación da historia recente de Galicia e consegue xuntar os personaxes de Ramón Piñeiro e de Castelao. O autor construíu un relato esclarecedor dun momento crucial da nosa historia. Unha reivindicación do que puido ser e do que aínda pode ser. É unha rebelión contra o designio de que sexamos terra de sacrificio. O libro nace en parte tamén de algo que me leva desde hai tempo rondando, e a necesidade de facer unha biografía da figura de Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro, hai unha idea establecida del mesmo e dos seus feitos que é a que el construiu. Ben, no libro, precisamente, o que aparece é a desmontaxe, a deconstrucción desa figura, porque é toda falsa. A imaxe, a idea establecida de Piñeiro é falsa e o relato dos feitos do que supostamente el construiu tamén é falso. É dicir, é unha completa impostura. Tomei pé nunha experiencia miña que foi facerlle a última entrevista en vida a Ramón Piñeiro. Houbo preguntas fundamentais que non llas puiden facer porque tampouco eu estaba informado adecuadamente do tema. Entón, no libro o que si fago é obrigar a figura de Ramón Piñeiro a contestar a esas preguntas que si lle había que facer e non se lle fixeron en vida. Basicamente, unha pregunta é por que non quixo agardar por Castelao cando volvía do exilio a París, por que non quixo que houvese unha conexión entre o exilio republicano e os galeguistas que estaban no interior. Reivindicas a Castelao porque o que se fai é desmontar o mito de Piñeiro. Entón, realmente, Piñeiro foi quen liquidou políticamente a Castelao. Entón, o que hai pola parte de Castelao no diálogo con Piñeiro é o reproche. Piñeiro decía que Castelao era moi riquiño, que era un gran corazón, que era un gran artista, que era unha gran figura cariñosa, bla, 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 pero que non era un político. É dicir, que non lle había que facer caso. Que as cousas que el defendía non valían para nada. En cambio, o que el defendía, que eran cousas contrarias, sí, a posición de Castelao perdeu a guerra e perdeu a historia. Os americanos o que fixeron foi, ao acabar a guerra, despois de apartar a Mussolini e a Hitler, en vez de botar abaixo o réximen de Franco e dos militares, o que fixeron foi pactar con eles. Entón, claro, a posición republicana no exilio quedou anulada. É dicir, pero se os americanos fixesen o que eles din, que defendían a democracia, os aliados e todo eso, se verdadeiramente tumbasen o réximen de Franco, Castelao volvería, a xente do exilio volvería e ocuparían os postos dun goberno galego. Entón Piñeiro non pintaría nada. Terra de sacrificio é un concepto que utilizan economistas e sociólogos e políticos para referirse a un territorio que vai ser expoliado, no que a xente non vai ser expulsada, é un territorio do que se van levar as riquezas. E iso é o que está neste momento, o que queren que sexa o noso país, Galicia. O piñeirismo o que fixo foi desarmarnos, precisamente, políticamente a Galiza como país. É dicir, ou Galiza é unha nación e ten poder político propio, organizacións políticas e poder político propio para defenderse, ou será saqueada polos poderes políticos e económicos que residen basicamente en Madrid, pero tamén noutros lugares do mundo. E a dedicatoria dediqueillo a dúas persoas que coñezo, que son Gonzalo Rodríguez Mourullo e Xosé Luis Méndez Ferrín, que en distintos momentos da vida, escritores os dous, e os dous tiveron precisamente en cada momento un enfrentamento con Piñeiro.
O piñeirismo é o pensamento do sistema de poder en Galicia, é o galeguismo, é o barniz galeguista que sirve para vestir precisamente aos poderes que realmente que son prexudiciais para o noso país, que negan o noso país, que nos negan como sociedade. Entón, alrededor do piñeirismo hai moitos intereses creados no mundo da cultura e, polo tanto, eu sei perfectamente que este libro vai ser atacado de moi diversos modos para anular precisamente a tese que está no libro. A tese que hai no libro vai chocar co pensamento establecido. Entón, vai ser atacado desde o autor, o propio autor, vai ser atacado o libro literariamente e vai ser atacado o que se afirma no libro. Ben, todo o que se afirma no libro ten documentación detrás, está documentado perfectamente, é probado.